Lugo conta cun novo espazo cultural, nesta ocasión, adicado ao cinema. O único cine que se pode ver aquí é versión original, basicamente cinema europeo que non está nas canles comerciais, cinema de calidade, bueno, pues que está en Cannes, que está en Berlín, en Málaga, en Valladolid, en San Sebastián, que normalmente non entra nas distribuidoras, sobre todo americanas. Codex Cinema proxecta semanalmente 6 películas de autor cunha característica única na provincia. A versión original e que, bueno, que son películas contrastadas. Cun espazo para máis de 200 persoas, as proxeccións varían os horarios para adaptarse a todos. Unha iniciativa que comeza cuns cines pero que irá medrando os próximos meses. Se chamará Caldiae e que engloba, bueno, literatura, música, cinema, tamén libros. De momento, quedámonos vendo unha película.